A xunta inicia este sábado as maiores oposicións de educación da historia con 132 sedes e 23 localidades de toda Galicia para máis de 25.000 persoas. Trátase tamén da convocatoria con máis prazas, un total de 3.894. A Xunta de Galicia iniciará este sábado 19 de suño as probas de oposicións do ensino máis amplas da historia en tanto número de prazas, un total de 3.894, como de tribunais e sedes. Deste xeito, os exames, cusa a primeira prova se realizará entre o sábado e o día 25, desenvolveránse nun total de 132 sedes en 23 localidades de toda Galicia. A segunda prova terá lugar con posterioridade nas datas marcadas polos tribunais. É a primeira vez que as oposicións se realizan en localidades máis aló das sete cidades galegas. As 132 sedes son na súa totalidade de centros educativos, tanto colexios e institutos como escolas oficiais de idiomas, centros integrados de FP, conservatorios de música e danza, escolas de arte e superiores de deseño, e mesmo algunha escola universitaria. As persoas opositoras poden consultar no portal educativo a que tribunal está escrito e o centro concreto no que atúa cada tribunal O incremento de sedes, localidades e tribunais, incremento de localidades é a principal medida da xunta para acadar as máximas garantías de seguridade sanitaria nas oposicións. No referido a estes últimos, serán un total de 368, o que supón máis que duplicar os 163 tribunais que houbo nas oposicións de ensino no ano 2019. Tendo en conta que hai 25.710 persoas inscritas nas probas, o número medio de opositores de tribunal será de 70. As demanditas medidas acompañarán un completo protocolo de adaptación á COVID que inclúe entre os puntos fundamentais que aos recintos só poderán acceder as persoas opositoras, guardar unha distancia de metro e medio, uso obrigatorio de máscara cirúrxica ou e hixiénica, hixiene de mans con sel hidroalcohólico a entrada e saída, limpeza e desinfección de superficies, ventilación de espazos e uso exclusivamente persoal de materiais como bolígrafos, entre outros. Así mesmo, suprímese o ato de presentación e será cada tribunal o que comunique a través do portal educativo a aula concreta na que se examinará cada persoa. O persoal opositor deberá consultar no portal educativo a información e recomendacións.